Xa está en marcha o curso escolar 2024-2025. Hoxe arrancou en toda Galicia e en todas as etapas educativas, coa excepción da universidade. O Instituto Valle Inclán de Pontevedra acolleu o acto de inauguración oficial, coincidindo coa posta de longo das súas instalacións recentemente renovadas. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos o que deu de si este comezo de curso, pero antes repasamos outras novas en titulares. O curso escolar comezou en Barbanza entre protestas. Son varios os centros que desenvolveron actos simbólicos en sinal de rexeitamento aos recortes. Unha nova operación contra o tráfico de drogas no Salnés deixa ao menos 4 detidos e 8 kilos de cocaína e 18 de haxix incautados. Desenvolveuse en Ribadumia Portas e no concello lucense de Monterroso. A Xunta de Galicia anuncia que asumirá o 60% da suba do canon de Sogama aos concellos. A Pobra habilitará zonas de estacionamento durante as festas do Nazareno. Haberá tamén prazas para persoas con mobilidade reducida na Praza Alcalde II Durán. Portonovo celebra esta fin de semana a súa festa da empanada mariñeira. Poderán degustarse ata 20 recheos diferentes. Estamos nas novas do día, comezamos. Pontevedra acolleu hoxe a inauguración oficial do curso escolar en toda Galicia e o escenario escollido foi o Instituto Valle Inclán, un acto que estivo presidido polo presidente autonómico Alfonso Rueda e que se aproveitou para facer unha visita polas instalacións recentemente renovadas do centro. A inauguración oficial deste curso escolar 2024-2025 en Galicia fíxose coincidir coa posta de longo das instalacións recentemente renovadas do Instituto Valle Inclán. O acto celebrouse en Pontevedra. Inaugurar este curso escolar no IES Valle Inclán supón, por tanto, recoñecer o valor formativo dun dos centros máis antigos de Galiza, un símbolo da formación de xeracións e xeracións de cidadáns pontevedreses ao longo de case un século. Pero hoxe tamén é un día sinalado porque o noso emblemático edificio está de estrea. E non se trata dunha inauguración menor. Trátase da avanzada rehabilitación integral dun icono arquitectónico de Pontevedra. As obras realizadas no Valle Inclán cun orzamento de 4,7 millóns de euros enmárcanse no Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica da Xunta de Galicia, que comezou no 2021 e rematará este mesmo ano. Pero hoxe Rueda anunciou un novo plan. Con máis de 210 millóns de euros de orzamento, a intención é levar adiante 200 intervencións no período 2025-2028. É outro plan que, en canto remate, empezará 3 anos máis. A nova arquitectura pedagóxica se chame. E detrás dese nome tan espectacular, o que está é unha intención de adaptar os diferentes edificios donde se imparte o ensino público en Galicia as novas necesidades, que son moitas, evoluciona moi rápido. Tanto Rueda como o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores recordaron nas súas intervencións que foron alumnos deste Instituto Pontevedrés. O rexedor aproveitou para poñer en valor o ensino público. Eu sempre estudei na enseñanza pública, defendo a enseñanza pública e, polo tanto, quero manifestar a miña satisfacción porque o Instituto teña unhas condicións tanto de profesorado como técnicas e de todo tipo para que os alumnos saiades afortunadamente moi ben formados. Por lo tanto, longa vida, non, ao Instituto de Pontevedra. Durante o acto, o presidente da Xunta destacou que este curso 24-25 será o primeiro no que todo o ensino público de Galicia será completamente gratuito, incluindo a universidade. O inicio do curso escolar foi especialmente reivindicativo en varios centros educativos do Barbanza. En Boiro, colexios e institutos convocaron un mércores negro polo que numerosos alumnos semestres acudiron vestidos de loito. En Rianxo, a cor protagonista foi o azul, en solidariedade cos alumnos que padecen trastorno do espectro autista.
O recorte de profesorado, sobre todo no que respecta a especialistas e mestres de apoio, marcou o inicio do novo curso. No Barbanza desenvolveronse unha serie de protestas e actos simbólicos para amosar o malestar das AMPAs. En varios centros educativos de Boiro, pais, alumnos e mestres vestíronse de negro para simbolizar que a educación pública está de loito. En Rianxo foi o azul a cor predominante, co que Concello, centros educativos e diversos establecementos comerciais amosaron o seu apoio ao alumnado con necesidades específicas. Nestas reivindicacións, a comunidade educativa conta co apoio de Barbantea. Desde Barbantea, desde a Asociación de Trastornos do Espectro Autista do Barbanza, que se fundeu este ano, estamos apoiando as demandas dos centros educativos do Barbanza, que é o noso ámbito de actuación. Parécenos unhas medidas lógicamente razoables porque a nosa finalidade é a defensa das persoas autistas, que se respeten os seus dereitos, neste caso o dereito universal a unha educación de calidade e inclusiva. Por eso, nada, recordar que a Barbantea está apoiando as demandas do CEP Xosé María Brea Segade, que piden un desdoble da aula de terceiro de primaria, que lle asignen un profesor tutor a esa aula e máis que lle manden ao equipo de unha orientadora sustituta que a súa está de baixa, máis unha L a tempo completo. Temos o IES Acachada, que solicitamos un PT tamén a tempo completo, xa que o que agora hai vai a pasar a ser compartido co IES Espiñeira. E despois, por outro lado, temos as demandas do Cernadas de Castro, en Lousame, que piden unha L e unha coidadora a tempo completo. Dende Barbantea advirten da importante merma da calidade educativa que suporá a falla de profesionais, polo que animan a toda a comunidade educativa a secundar novas accións de protesta. Non só pensemos que son nenos con necesidades especiais afectados, eles, se non están ben atendidos, van a afectar aos compañeiros neurotípicos, co cal é necesaria a participación de toda a comunidade educativa, non só os pais e nais que nos vemos afectados polas condicións dos nosos fillos. O sea, se sexamos solidarios, eu invito a toda a comunidade educativa que participe nestas demandas, que apoie, porque non é só os individuos con condicións especiais, somos todos os que ao final estamos afectados. Se uns non están atendidos, os demais van a notar, van a sufrir. Fronte a esta situación, critican o triunfalismo da Xunta, que tan só utiliza as ratios como criterio, sen atender a alta porcentaxe de alumnado con necesidades de apoio educativo. Insisten ademais en que non se trata dun problema exclusivo do Barbanza, senón que teñen coñecemento de situacións similares noutros concellos como Cee ou Laxe. E como lles dicíamos, o curso comezou hoxe en todas as etapas educativas e un dos centros que celebrou este arranque por todo o alto foi o Colexio de Rubiáns, en Vilagarcía. Non faltou detalle, houbo gaitas, cabezudos e mesmo un corte de cinta para recibir o alumnado que estudará este novo curso no centro educativo. Este ano o acto de inauguración contou co alcalde de Vilagarcía, Alberto Varela, como convidado especial. Nova operación contra o tráfico de drogas na comarca do Salnés, un dispositivo que tivo como epicentro o concello de Ribadumia, pero que tamén tocou o municipio de Portas e a localidade lucense de Monterroso. No seu marco, os axentes da Policía Nacional incautáronse de 8 kilos de cocaína e 18 de haxix. Hai alo menos 4 persoas detidas. 8 kilos de cocaína, 18 de haxix e alo menos 4 detidos. É o balance inicial que deixa o último operativo contra o tráfico de drogas na comarca do Salnés. Bueno, o dato é que a operación siga aberta. O dato é que, como saben, hai 4 persoas detidas. O dato é que fixáronse 4 rexistros, incautáronse 8 kilos de cocaína e 18 kilos de haxix, marihuana, aproximadamente 140.000 euros en efectivo, coches, teléfonos, etc. etc. A operación tivo como epicentro o concello de Ribadumia. Os axentes rexistraron un edificio do centro de Barrantes durante toda a mañá. Tamén se realizaron rexistros noutras propiedades relacionadas cos detidos no municipio de Portas e na localidade lucense de Monterroso. A operación sigue aberta e, polo tanto, non descartamos que nas próximas horas haxa máis detidos. E están en sede policial, polo tanto, están tomando declaración e en breve serán postos a disposición xudicial. Está previsto que os detidos pasen mañá a disposición xudicial no xulgado de instrucción número 2 de Caldas.
A Xunta de Galicia asumirá o 60% da suba do canon que aplicará Sogama no ano 2025. Así o anunciou esta mañá o presidente autonómico durante a sesión de control do Pleno do Parlamento Galego. Deste xeito respondeu Alfonso Rueda unha pregunta sobre as prioridades do Executivo ante os retos que afronta Galicia. Rueda indicou que dos 42 euros por tonelada que se prevé que se incremente o canon, a Xunta farase cargo cos seus fondos de 24, que transferirá aos concellos. Na súa intervención, o presidente autonómico insistiu en sinalar que este incremento das taxas de Sogama ven dado polos novos impostos introducidos polo goberno estatal e dixo polas bonificacións eliminadas sen previo aviso. E o Goberno do Estado destina máis de 10 millóns de euros para programas de apoio ao sector vitivinícola galego. Así o anunciou esta mañá o delegado do Executivo en Galicia. Pedro Blanco explicou que estes fondos do Ministerio de Agricultura serán transferidos á Xunta para impulsar medidas dirixidas a fomentar a competitividade do sector. Para deixar claro que o Goberno de España vai estar sempre ao vosso lado, porque creo que levades ni máis ni menos que o nome de España con produtos de alta calidade, con produtos un valor engadido fundamental, é dicir, por todo o mundo. Falamos de que estades presentes nas 4 continentes e, polo tanto, eu creo que é fundamental que o Goberno de España vos apoie. Polo tanto, aquí estamos e aquí seguiremos ao voso lado para o que precisades. Quizáis o Meaño sea o concello con maior número de bodegas ubicadas aquí, bodegas pequeño tamaño, mediano e gran tamaño. Estamos en plena vendimia, a colleita parece que é abundante de calidade, e de novo agradecer que promocionamos e poñamos en valor o que neste caso Meaño e o Albariño, que ten que ser, máis que un produto, ten que ser un elemento dinamizador de toda a comarca. Así, máis de 3,6 millóns van dirixidos á reestruturación e reconversión de viñedos, co obxecto de mellorar a competitividade do sector, diminuir os custos de produción e facilitar a súa adaptación aos retos de mellora ambiental. Do outro lado, Galicia disporá de máis de 6,5 millóns de euros da segunda convocatoria de axudas para investimentos da intervención sectorial vitivinícola. Están pensados para mellorar as instalacións e as infraestruturas vinícolas, así como os instrumentos de comercialización dos produtos vitivinícolas. Máis de 4,6 millóns transferiránse no 2025 e os 1,9 millóns restantes en 2026. Ao mesmo tempo, Pedro Blanco lembrou que o PERTE agroalimentario, que mobilizou na primeira convocatoria 54 millóns de euros, tamén financiou iniciativas empresariais das que forman parte varias adegas galegas, concretamente o proxecto Graperte, no que participan Martín Kodax, Terras Gauda e Viña Costeira. Recibiu achegas por 5,2 millóns de euros. A segunda convocatoria abrirase o vindeiro 19 de setembro con outros 300 millóns en apoio do sector, dos que 100 van destinados a subvencións e 200 a préstamos. Por último, Pedro Blanco fixo referencia aos 25 millóns de euros de apoio a Galicia a través da intervención sectorial do viño, dos plans de resposta á seca e á guerra de Ucraína ou a través dos diversos programas de turismo vinculados ao sector vitivinícola e agroalimentario. Galiza Nova do Barbanza rexistrou no Parlamento unha iniciativa para demandar unha liña de autobuses que conecte a comarca coa estación de tren de Catoira. Propoñen que a liña saia os venres da estación de tren de Catoira con 2 frecuencias que coinciden coa chegada dos trens procedentes da Coruña e Vigo. Os domingos os autobuses sairían da estación de Ribeira, con paradas nos 4 concellos, ás 3:30 e ás 6:30, coincidindo coa chegada do tren á estación de Catoira. Deste xeito facilitaríanse os desplazamentos aos estudantes que viaxan en tren, posto que non existe ningún servizo de transporte público que conecte a Bisbarra coa estación. A iniciativa presentada no Parlamento foi acompañada das numerosas sinaturas que a organización recolleu a través dunha campaña iniciada o pasado mes de agosto. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. O Concello da Pobra habilitará diversas zonas para o estacionamento durante as festas do Nazareno. Estarán operativas entre o venres e o luns para desconxestionar o municipio, dado o alto volume de visitantes que se prevé.
No núcleo urbano da Pobra estará dispoñible o aparcadoiro do Gadis situado no Paseo dos Areos, dende o sábado pola noite ata o luns durante todo o día. Tamén o aparcadoiro da Rúa Venecia, San Lázaro, a Esplanada Portuaria, o Campo da Feira, así como as proximidades do CEIP Salustiano Rieiras, onde se poderá estacionar en ambos os dous lados da vía, sempre e cando non se obstaculice a circulación. O domingo estará permitido tamén aparcar no interior do recinto do colexio. Este día sempre presenta problemas a hora de estacionar, entón, habilitamos diferentes estacionamentos en todo o que é o núcleo urbano, na zona dos Areos, por exemplo, vai haber un, na zona do Porto, na esplanada do Porto, tamén vai haber outro estacionamento. Darlle tamén as grazas a Gadis, que a verdad sempre se portan de forma moi xenerosa con nós, non? Nas festas en xeral e, sobre todo, en particular no Nazareno. Vamos a ter tamén a nosa disposición o aparcamento que teñen habitualmente, que usan habitualmente eles, na zona dos Areos tamén. Os autobuses que se despracen ata a Pobra durante o domingo co gallo da procesión do Nazareno deberán efectuar a parada na explanada portuaria. Ese día habilitaránse tamén ata as 3 da tarde 6 prazas para persoas con mobilidade reducida na Praza Alcalde Segundo Durán. A Gadea conmemorou o Día Mundial do Alzheimer cun bingo comunitario na Praza de España de Ribeira. O propio alcalde Luis Pérez Barral e a presidenta da asociación Isabel Gei encargáronse de cantar os números, amosando así o seu apoio a esta iniciativa que tiña como finalidade visibilizar esta doenza que afecta a máis de 70.000 persoas en Galicia. Tamén o comercio local colaborou activamente doando agasallos pro bingo. Ademais dos usuarios do Centro de Día de Agadea, participaron nesta xornada diversas entidades sociais, como a Creba ou Ambar. Esta fin de semana o recinto feiral de Pontevedra acollerá a segunda edición da Feira da Mascota. Será os días 14 e 15 de setembro con entrada de balde. Ali concentraránse stands de negocios especializados en animais, exhibicións, charlas e seminarios sobre os cuidados das mascotas, ademais de outras iniciativas dirixidas a públicos de todas as idades. A feira inclúe na súa programación un espectáculo de monólogos que estará protagonizado polo cómico Miguel Martín. Este evento busca tamén difundir o traballo das asociacións protectoras de animais da contorna e contribuir a fomentar a adopción de mascotas. Así terán tamén o seu espazo, entre elas a protectora da cidade pontevedresa, Os Palleiros. A empanada e os produtos do mar irán da man unha vez máis en Portonovo. Esta fin de semana a vila acolle a sexta edición da Festa da Empanada Mariñeira, organizada polo Club de Piragüismo de Portonovo e a Confraría de Pescadores de San Roque coa colaboración do Concello. Celebrarase na lonxa e os asistentes poderán escoller entre unha vintena de recheos diferentes. Donde queremos poner en valor los productos de nuestras rías y en el formato de empanada. Y qué mejor formato para ensalzar estos productos de primera calidad, donde contamos con el sello de Pesca de Rías. Procuramos que todos los productos estén bajo esta etiqueta, así como Mejillón de Galicia. Realmente el fin que tiene esto es un poco recaudar y tener fondos más pues para su club, ¿no?, de piragüismo. Un club que lleva muchísimos años vinculado a Portonovo y que tiene muchísimos niños y por lo tanto estamos con ellos. A apertura dos postos de degustación realizarase o sábado a partir das 12:15 do mediodía. A lonxa acollerá tamén nesta xornada un show cooking de Millo Corvo, un concurso familiar para cativos e xa pola noite a actuación musical do grupo M80. O domingo ás 12:30 realizarase unha maridaxe de empanada mariñeira con viños galegos. Ademais, ás 6 da tarde celebrarase o sexto concurso da empanada mariñeira, no que se sortearán entre as 3 mellores empanadas unha estancia de 2 noites nun hotel de Sanxenxo, unha cea para 2 persoas no restaurante O Pescador e 2 accesos a un spa nun hotel da localidade. Finalmente, a partir das 7:30 da tarde estrearase Portonovo tamén canta, unha homenaxe ao artista local Manuel Uía. Durante toda a fin de semana poderán visitarse na lonxa 2 exposicións, unha de Ollares de Portonovo sobre embarcacións tradicionais e outra sobre apeiros de pesca.
E a Casa da Cultura de Lousame acollerá ata o 30 de outubro a exposición Novos Vieiros de José Luis Beiras Manteiga, un dos seus veciños máis ilustres. A pasada tarde tiña lugar o acto inaugural da mostra composta de máis de 40 cadros pintados na súa maior parte ao longo de 2023 e que constitúen unha especie de diario persoal do artista. Ademais dos responsables municipais, coa concelleira de Cultura á cabeza, o artista estivo arroupado por outros compañeiros como o pintor Alfonso Costa e o director do Museo do Gravado de Ribeira, Xoán Pastor Rodríguez. Boiro acollerá este domingo a 8ª edición do Trail dos Indios Castelo de Vitres. Ademais das dúas distancias de 24 e 14 km, este ano haberá tamén unha andaina non competitiva. Máis de 400 corredores participarán no Trail dos Indios Castelo de Vitres que se celebra este domingo en Boiro. Ademais das distancias longa e curta de 24 e 14 km respectivamente, este ano ofrécese a posibilidade de realizar unha andaina tamén de 14 km en modalidade non competitiva. Nesta 8ª edición, a proba formará parte da Copa Xunta de Galicia de Carreiras por Montaña. Nesta edición, a parte das dúas distancias que xa fixemos o ano pasado, de 24 e 14 km, pois sumamos a posibilidade de facer unha andaina que é non competitiva, pero que, bueno, sí que é certo que últimamente cada vez ten máis tirón a xente para pois iniciarse neste deporte e empezar a ir á montaña, por iso decidimos pois dar tamén este paso. Co cal este ano temos as dúas novedades, a primeira ser proba da Copa Galega e a segunda o ter esta andaina. A dificultade é alta, posto que se trata dun circuito moi técnico que discorre pola Serra do Barbanza. Unha proba, bueno, pues evidentemente de montaña, unha proba bastante dura, sobre todo os 24 km, os 14 pois non tanto, pero os 24 sí que me consta que ademais por os lugares por onde transcurre son sitios moi complexos, con moitas pedras, moita montaña, ten a súa dificultade, non? Tras a entrega de premios, haberá un xantar para os participantes no pabillón Santa Baia. O evento será retransmitido por streaming. Nos despedímonos por hoxe. As novas do día volve mañá. Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.